Se hai unhas semanas os veciños de Lousame denunciaban o incremento de roubos en vivendas e establecementos comerciais, agora o obxectivo dos ladróns son as instalacións municipais. A pasada semana entraban no campo de fútbol de Cabanetán e onte mesmo facían o propio na piscina municipal. O botín que levan non só é ser moito, posto que apenas hai pertenzas de valor nestes espazos. Son máis cuantiosos os danos que ocasionan que o material subtraído. Onte entraron noutro local, forzaron a porta, levaron os grifos e levaron as pechaduras de todas as portas que existen nese local. Hoxe pola mañán entraron na piscina, son os mesmos, intentaron arrancar, porque non somente levan, sino que como intentan facer rápido e pola forza, pois supoño que irían duchados e marcharon antes para botar xabón e secarse, pero fixeron mal e iso leva gastos de fontanería. Ahora mesmo xa estamos sin orzamento municipal porque estamos a final de ano e todo iso supón un gasto moi importante porque hai que volver a repoñer todo e facelo rápido. A alcaldesa de Lousame fai un chamamento á subdelegación do Goberno para que incremente os efectivos policiais, mentres que o Concello adotará medidas de seguridade adicionais. Pido ás forzas de seguridade que fagan visitas por aquí constantes, que nos vamos a poñer luces de presencia e tamén cámaras claro, en sitios non visibles para que eles non as detecten, pero que nos teñamos a foto do ladrón, porque non ten outro nombre, é unha palabra desagradable, pero é o ladrón. É que non rouba a alcaldesa, non rouba a un ente galáctico, senón que lle está roubando a cada unha das persoas que viven neste concello. E algunhas delas cobran 400 euros. E nos rouban tamén para poder invertir nesas persoas, poder invertir en cousas no concello, porque suman miles de euros, miles. A rexedora apela tamén á necesidade de introducir cambios legislativos, posto que a pesar de que as forzas de seguridade logran deter os autores dos roubos, estes están libres en 48 horas e volven reincidir.